atravesar a Porta da Alcazaba e pasear polas rúas do casco histórico de Monforte foi durante dous días como a viaxar no tempo. A recreación dunha feira que ten as súas orixes no século XII trasladou a veciños e visitantes á Idade Media. É unha campesina. Vimos todos os anos, a verdad somos dunha asociación de veciños, e todos os anos xuntamos uns 50 ou así, e bueno, e vimos a disfrutar do día hoxe e mañá tamén algo que nos aguante o corpo. Que cada ano está mellor, cada ano o concello volcase máis ca feira. A ninguén extrañou atoparse con personaxes como o comendador das terras ártabras dos cabaleiros templarios do Camiño. Haré a ordenación de los novos caballeros e escuderos, así como las damas y doncellas, de las mesnadas del Cabe, que es una real orden fundada aquí para darle un poquito de prestancia al mercado medieval de Monforte de Lemos. Exposicións de armas, obradoiros de confección de frechas ou de reparación de cotas de malla espertaron o interese dos viandantes. O que está facendo mi compañero, pues eso, reparar de los combates, sempre se nos saltan anillas, lo que hacen es repararlas, están volviendo a recolocar toda la hilera para que la cota de malla quede bien cerradita. La diferencia que hay entre las originales del todo es que ellas van remachadas, precisamente por eso no se saltaban las anillas. Lo que pasa que ahora mismo es complicado encontrarlas como las queremos, entonces pues bueno, de esta manera es la manera correcta de hacerlo también. Artesanía e as demostracións de oficios medievais como o fiado de la son outros dos atractivos da feira. Esto es el hilado, como se hacía tradicionalmente, con el torno de hilar. Torno o rueca, que llaman otras personas, pues es un torno en realidad, como se hizo antiguamente, porque non había maquinaria. A antigüidade da feira medieval levará o Concello de Monforte a solicitar a súa declaración como a festa de interese turístico galego. Para a súa organización, conta coa chegada a Deputación. Ten os seus inicios, alá polo ano 1104, cando o rei Alfonso VI lle concedeu aos señores de Lemos, que eran anteriores aos condes de Lemos, a posibilidad de celebrar mercados e celebrar feiras, sempre que deran un donativo de un tercio das ganancias á iglesia, ao convento que había benedictino San Vicente do Pino en aquel momento. Por tanto, creemos que esta é unha feira con unhas raíces moi antergas. Espero que a Xunta de Galicia sea sensible a esta petición que lle faremos desde Monforte. Entre mentres, a feira medra con actividades tradicionais como os espectáculos de cetrería e exhibición de aves, que concentraron a un bon número de espectadores na Praza do Carcerevello. E nada, moi bonito todo, moi auténtico, parece a época medieval. Entre as novidades, os paseos en burro pola zona bella e xogos no campamento infantil na Rúa Falagueira, onde os máis cativos aprenderon a arte do tiro con arco.